A asociación fundouse o 16 de abril de 2012 a raíz dun caso personal que temos na familia. Vimos que aquí en Galicia non había asociación onde pedir axuda e tomamos a decisión e montar unha. Concha do a luz normal e corriente, o meu sogro estaba na sala de espera esperando a que nacera a criatura. Estaba esperando e recórdome que ele, en todo momento que tuvo, hasta que estuvo dentro, sentía a criatura sempre viva. Entón, depois recordo que, desde que dou a luz, dixeme, ha tenido usted unha niña. Bueno, nós, desde a asociación, o servicio que podemos dar é onde deben de recoller a documentación, que documentación deben de pedir, a onde deben de ir buscala, e despois, se os temos que acompañar, tamén os acompañamos. Despois, sálenos unha ventanita, que aquí con unha señorita que se pinchamos no plan, danos os pasos a seguir. Fai falta un abogado para revisar esa documentación, se as firmas son verdadeiras ou falsas, hai moito despois que o abogado moito ten que facer. Non sabe os que crío, entonces. Se vivían en Salamanca, tiñan domicilio en Salamanca, xente de cartos e de poder, non iba a beneficiencia a dar a luz. Non. Non iba a beneficiencia, nin se desplazaba de Salamanca a dar a luz a Pontevedra. O fiscal ten que collerlle a puñete a todos os casos e non, usted é obligatorio a facer unha prueba de ADN. Pero é que eso, vamos a ver, hai unha constitución. Como digo eu, agora a cabo de 40 anos, encontraste con 3 versións. Que son? A nai biológica, a nai adotiva e o rapaz. E non coincide ninguna das 3. Porque a única verdadeira é a nai biológica, que é a que ten a documentación. Sempre a cando, claro, co ADN de positivo, e sea nai e fillo, basta encontrar que o fillo ten unha historia, porque os pais adoptivos queren lle fixa a adopción, contoulle esa historia. Pero a nai biológica ten outra, porque foi ela que en realidad pariu o fillo e sabe o que pasou. Quero dicir, sabe si ela pariu, sabe si ese neno o dou ou non o dou, ou se ten un papel de difunción, esa muller pode dicir, a min dixeronme que este neno nacerá morto e eu dino morto toda a vida. Este sobrinho ven con... Vamos a abrir. Ven con 2 bastoncitos, que son estes. Colles un bastoncito nun lado da boca, frotámoslo 30 veces, esperamos a que seque, collemos outro bastoncito no outro lado outras 30 veces, metémoslo dentro deste sobre, cerramos e mandamos ao laboratorio de neurodiagnóstica que nos fai o ADN. ¿Vale? Y aquí hay un montón de cosas que hacen que se llamen ADN. Bien, en la OBS nosotros analizamos
las dos partes para saber quién es el papá, quién es la mamá. Hay unas letras, los códigos. Selena Sal. Tan siquiera para o ADN, fai o ADN, vai a Policía Judicial, vas á sala de denuncias, entregas o ADN, ali recollenche a túa declaración, recollenche a túa documentación, ti metes a denuncia, e a mesma policía investiga. Pero é que se non facemos eso, a policía non nos vai, non é que non nos axude, é que non nos pode axudar cando non ten unha documentación nosa ali. El técnico forense dice que efectivamente lo que acabas tú de decir, que algo tiene que existir, ¿vale? Me pongo a mover, ¿eh? Y entonces pues empiezan las sospechas. Digo yo. Te vas a dicir a unha nai onde foi parir, parindo todos no mesmo sitio. E as nais, pois dudan que ese parto morrera a criatura, non? E que lle puderon roubar. Pero o problema temos a outra parte, o rapaz ou a rapaza. Se esa rapaza ou ese rapaz non sabe que é adoptado, ou sabe que é adoptado pero non quere buscar, vamos ter sempre uns pais que teñen que esperar a que a parte que les buscan, esa parte, busque tamén. Está vestida, no van a quitar los calcetines, porque las canciones de licra no se pudren, no van a quitar los calcetines, hay que sacar los restos, con tierra, en fin, van un poco a lo bruto, ¿vale? Sobre todo si están solos, ¿vale? Entonces, ¿qué ocurre? Había unha trama, iso si que digo, estaba moi ben organizada e moi ben planeada. Non é que estean todos os médicos metidos, nin todas as monjitas metidas, nin todos os curitas metidos. Pero que había un grupito que se arrimaba para a esquerda, cando tiñan todos salían polo centro e ninguén se daba de cuenta. Pero que había un grupo, sí, que o había ben organizado. Entonces, no hay una red de tráfico de bebés como podamos estar pensando, las hay ahora, por ejemplo, de tramas de prostitución o tramas de tráfico de seres humanos. No exactamente, pero sí que había una red de distribución de esos niños y de hacer llegar a esos niños a determinadas familias en determinados sitios, ¿no? Especialmente familias muy católicas, familias en una situación económica buena, y en muchas de estas adopciones, digamos, o de esta distribución de niños, había monjas implicadas, ¿no? Digo que Sor María era al robo de niños lo que los asesinos en serie a las muertes, ¿no? O sea, era una psicópata del robo de niños. A página web é sorbebebrodosgalicia.gindo.com. Aí na página web teñen todo detallado por lentejuelas, todo afectado pode ver a documentación que necesitan, van a descargas de documentos, aí teñen a carta de presentación, o formulario, a autorización de prensa, por se queren facer caso público eso, a min cubren eso, mandan eu presento a prensa, mandan un formulario, despois temos o laboratorio tamén na página web, que me poden pedir a min o que, ou poden chamar directamente ao laboratorio. Temos os abogados tamén aí.